Hai mil flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O xardín de Maya. ¡Willy! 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 Ai, ai, asustáchesme. A señorita Cassandra debe estarte agardando. Ai, sí, a culpa tena toda esta flor. Se non tivese un néctar tan delicioso, pero claro. Veña, próbao. É delicioso. Sabe a margarida mesturada con violeta. Genial. E fun eu quen a descubriu. Pero que clase de flor é? Preguntámoslle á señorita Cassandra. Ai, non digas nada. Se o dis, quererán néctar todos. Maia, agarda por min. E as abellas, ao collérmolo néctar, tamén levámolo pole da flor con nós. E deixámolo noutras flores permitindo que se reproduzan. Willy, chegas tarde. O sinto, estaba contando as nubes do ceo e daquela. Descubriu unha flor nova? Unha flor nova. Sí, con pétalos vermellos e brancos. Xa verá, é un pole delicioso. Queremos probar ese néctar delicioso. Oi, Maia, non o íamos dicir. Entendo. Case seguro que é unha columbina. Queremos probalo. Sí, vamos, velo. Agora van ir todos correndo á miña flor. As flores son de todos, Willy. Alto, podemos cultivar unha flor. Se conseguides facelo, admito que quedarei abraiada e esquecerei que Willy chegou tarde. Trato feito. Flip! Hola, Maya. Hola, Willy. Hola, Flip. Queremos cultivar unha flor nova, pero non estamos seguros de como facelo. Ben, primeiro necesitades ter unha semente. ¡Ópalas! Aquí están. Son sementes de columbina moi boas. Ben, xa tedes un bo punto de partida. Agora tedes que plantalas no chan e regalas e agardar. Agardar? Sí, as flores tardan en poñerse bonitas. Se só temos que plantalas e regalas, é moi fácil. Cando penso en todos os caldeiros de néctar que imos beber. Tárdame ver como medran esas flores tan bonitas. Aquí o terreo é mol. É perfecto. E como cavamos? Agarda. Willy! Xa vou, Maia. Estaba repoñendo a enerxía para poder cavar mellor. E agora que pasa? Perdoa, non sabía que estabas aí. Só queremos facer uns buratos e plantar unhas sementes. Contade comigo, axudo vos eu. Vale, grazas, Max. Estou canso de cavar. Grazas, Max. Ala, xa está. E agora temos que tapalas.
Ai, teño moita sede. Seguro que elas tamén, non? Sí, necesitamos un sistema de rego. Vamos onda Pol. As gotas de resío caerán nestas canles e encherán este pequeno encoro que só teremos que abrir ou pechar como o necesitemos. ¡Soldados, firmes! Grazas. Grazas a todos. Non hai de que, Maia. E agora, como dixo Flip, só nos queda agardar. Ai, está ben. Ai, que ben! A Willy vaille gustar moito. Willy, Willy! Willy, as sementes xerminaron. Onde? Ai, pero que perciben as miñas antenas? As miñas fermosas flores. Ei, ti! Ei, ti! Esas flores non son túas, vaite! Eu fago o que quero. A natureza perténcenos a todos. Sí, pero esas non, son nosas. A onde vas, Maia? Non me entendes. Oh, Vaite! sacade bastante enrido. A miña bola! Despexado o camiño! Despexado o camiño! A miña bola! Ai! Que é ese cheiro tan horrible? Oh! Ai, vaya, estás aquí. Plantas. Oh! Ai, non a puiden parar. Estou farto da túa bola. É unha ameaza pública. Ai, sinto. Acouga, Willy. O cheiro da bola afastará as lesmas. Si, marchou. Marchou, así que cheirou a miña bola, que non ten nada de malo. É unha heroína. Estános espiando. Ben, deixasnos a túa bola para protexer a planta que nos queda. É tan pequena. Se non a protexemos e volva a lesma, tamén a comerá. É unha tolería. A bola é toda a miña vida. Debesnos iso polo menos. Estragaches todo un día de traballo. E traballo. Ai, Está ben, vale. Se queredes unha bola de esterco, traio vos unha. Ai, vale, agardad aí. Oh! Ai! Oh! Hola, Kurt! Ola, rapaces. Ben contoumo todo. Douvos esta bola de esterco. Estou seguro de que vos vai ser útil. Oh, grazas, Kurt! Oh! Lesma derrotada! Metade da bola de Kurt disolveuse na auga. Nenos, chegou o momento de admirar a columbina de Maia e de Willy. Hola, Maia, vamos! Que? É bonita a nosa columbina? Azul, vermella. Din as antenas que hai un problema. Se hai un problema, Maia, podesmo dicir.
Desfixo o sistema de rego e está todo anegado. Hai moita lama por causa da bola de Kurt e a derradeira planta. Afogou! Non! Maia e Willy, se as plantas naceron, conseguiste lo que queríades. Perdóote por chegar tarde, Willy. Grazas. Pero non o entendi. Era a nosa flor. Ei, Maia, mira! A nosa flor! É deliciosa! Quero dicir, é preciosa! Non o podo crer! Pero que ocorreu? Hai 4 días só había pozas de lama arredor da planta. O solo recibiu un fertilizante que axudou a que medrasen as flores. ¡Bravo! Non só conseguiste lo que queríades, senón que nunca vira unha flor tan bonita. Fertilizante. Refires á bola de esterco de Kurt. Tiña razón, Flip. Hai que ser paciente e deixar que o tempo faga o seu traballo. Pois eu xa tiven paciencia abondo. Vou probar as nosas flores. Imos probalas! Queremos probalas! Sí! Eu quero ver! Esta flor é miña! Maia! Oh, Willy, podemos cultivar máis flores, non? Porque non compartes esta cos teus compañeiros de clase? Viva Willy! Sí!